¿Tenía por ahí algún comentario? Yo quería preguntar si, digamos, tanto a proyecta de elaboración de vino condiciona un poco a sociedad de la comarca donde se elabora, si modifica, digamos, sus hábitos, por ser precisamente, digamos, o vino en sí, ¿no? Todo el proceso que hay por debajo. Sí. Non si te percibim ben o que me querías dicir. Si cando é o tempo da colleita, colleita, elaboración, digamos, se todo ese proceso sí. Modifica, digamos, que a xente viva dunha determinada maneira nun determinado... Sí, lóxicamente, é dicir, eso sempre vai a depender en que sector social nos situemos. Si é daquelas persoas que fan viño para autoconsumo ou venda do sobrante, ou a pesar de que as vendas do sobrante cada vez é unha práctica que tende máis a desaparición, non? Pois vívese como algo que se produce na casa, igual que nestas zonas do interior, pois podemos ter na casa no rural ou nunha aldea un porco e les teñen viño, ademais de tamén teñen porco. Ben, non temos a sorte, o millor de ter o viño ca súa calidade. Aquí hai outro tipo de parras e outro tipo de illos. Condiciona a vida ao longo do ano, lóxicamente, porque moitas persoas, que esa non é a súa actividade principal, os que fan viño para o autoconsumo, pois a dedican boa parte do seu tempo nas fines de semana a traballar, bueno, a partir do mes de febreiro, marzo, na viña, durante o mes de setembro principalmente, si, Galicia, durante o mes de setembro sempre, algunha vez a finais de agosto ou a principios de outubro, algunha denominación, pero o normal é sempre durante o mes de setembro que se organice todo en relación a colleita. Aí é cando chega os famosos estudantes ou inmigrantes que se utilizan para a colleita porque pensa que hoxe non hai máis disponibles no medio rural para realizar a vendima, a colleita, a vendima en si mesmo, non? Por lo tanto, pero repito, nos pequenos produtores si está ao longo de todo o ano, ben porque a súa actividade principal non é esa, é outra actividade principal, dedican fines de semana, os festivos, moitos días pola tarde, dicir, sempre están presentes. Eu gustame separar por sectores sociais, porque non se vive da mesma maneira. No caso dos vitivinicultores, xa son profesionais do mundo do viño, ou aspirantes, entre aspas, ou de aspirantes a profesionais, digo aspirantes porque o que xes gustaría era vivir única e exclusivamente do produto, pero debido a que o sistema establecido no territorio galego é difícil que ponendo no mercado 2.000, 3.000, 4.000 ou 10.000 botellas a túa actividade principal poida ser o viño, non? Estos fan iguais cos primeiros, cos productores, máis que nada porque son fillos dos primeiros. Por lo tanto, aprenderon, como dicía antes, froito da aprendizaxe familiar, comunitaria, aprenderon como mimar, como tratar as viñas, fixeron cursos para como separar máis entre unha viña e outra para poder, para que corra máis o aire, así, subir o grau. O grau é unha das características principais que se paga no mundo do viño e viven, podría dicir, da mesma maneira. Que sucede? Que aí inclúe unha figura, creo que veño a repetir o que xa comentaba, que é a figura do enólogo, non? E, polo tanto, nos procesos de vinificación, dicir, o proceso da adega, o proceso técnico, pode que algúns pois se vayan esquecendo e xa non o vivan da mesma maneira de como vivían seus pais. Eu lembro que en algunhas entrevistas comentábanme persoas que cando se deixaban as uvas a fermentar, todos os días se ia mirar, incluso varias veces no día, porque había risco de que non puideran fermentar, etc. Despois, nas grandes adegas, pois xa falamos de outra cousa, falamos de quen son os donos das grandes adegas e quen son os traballadores das grandes adegas. Lóxicamente, o tipo de traballo é un tipo de traballo asociado ao mundo capitalista moi pautado, con unhas xornadas laborais moi establecidas, ainda que, lóxicamente, hai que estar moi ao tanto do proceso de vinificación, pero é tan importante estar ao tanto do proceso de comercialización como do de vinificación. Por tanto, creo que son lóxicas diferentes
ad cada un dos entores sociais que así rápidamente presento. Non sei se aclarei así. Tiñas escutado que o tema da importancia do viño na Galiza, que foi a raíz das pestes, da peste negra que houbera en Francia na Idade Media. A filoxera. Sí, que provocou... Que se empezara a comercializar para o Reino Unido doutras fontes viño para o consumo das Illas Británicas. É certo eso? Ou era xa algo da época romana, algo antigo? Mira, durante a Idade Media, a maior produtora de viño de Europa, que non é unha broma, era o Ribeiro. Aquí, poucos kilómetros, relativamente, canto hai daqui, 100 kilómetros, aí ao lado. Da Altea de Media... Da Idade Media, séculos 13, 14, 15, incluso 16. A 16 xa menos. Menos porque as alianzas entre... No 16, as alianzas entre Inglaterra, a coroa inglesa, e a coroa portuguesa, son explícitas, non? No 16, máis no 17, seguramente. E comeza a vender máis viño do Douro que viño do Ribeiro. Pero de Ribeiro salen viño, principalmente, para Países Baixos, Holanda, Luxemburgo, Bélxica e para Inglaterra. No século XIX, hai unha peste que se chama filoxera, que é na segunda metade do século XIX, xunto a outras que viñeron como Mildeu e non me lembro outra. Pero a máis importante foi a filoxera, porque comeza en Francia e ven arrasando todo o sur de... todo o sur de Europa, non? E aí, pois este país perde a súa importancia que tiña acadado ata o século XIX. Pensa tamén unha cousa, discúlpame que volva atrás. Se os mercados internacionais eran moi importantes durante a Idade Media, os mercados internos son moi importantes durante a Idade Moderna. Dicir, deixase de exportar tanto viño, pero exportas tanto viño internacional, pero exportas moito máis viño, por exemplo, a Madrid, por exemplo, a Cataluña. Dicir, cambian o mellor os mercados ou as facilidades, porque aquí tiñamos os portos, por lo tanto, era máis fácil enviar dende aquí a Holanda por mar viño que non, na Idade Media, enviar por terra dende aquí a Madrid. Creo que é algo que explica tamén a importancia de que esos foran destinos de viño. Ben, coa chegada da filoxera arrasase con todo, queda nada, e aquí temos un problema, que se introduce variedades foráneas porque son máis resistentes a filoxera. Por exemplo, repóase o 80% do país pois con Xerez, con Alicante, con Garnacha, que pouco son experto en todas as castes, non? Que dicir, repóase, esquecémonos das autóctonas. Por que? Porque son menos resistentes á peste. Isto tamén explica que, por exemplo, a Rioxa, que hoxe é unha denominación de orixe bastante afamada, con bastante prestixio, na Idade Media non existira. E temos documentos onde beber viño da Rioxa era o peor veneno que existira. É curioso, non? Como van cambiando... Digo, temos escritos que están nos mosteiros, é curioso como vai cambiando tamén as imaxes. É certo tamén que a raíz da filoxera despega o viño chamado da Rioxa, non? Aquí comezase a repoboar con variedades autóctonas novamente. Comezase, vale, non de maneira maioritaria, pero comezase a partir dos anos 50, con chegada dos nacementos das cooperativas. Comezase. O que pasa é un proceso moi lento. Temos que esperar hasta as axudas da Unión Europea, anos 90. Acá xa unha reestructuración, aparición de máis denominacións de orixe. Sabemos que a denominación de orixe do Ribeiro era a primeira, que creo que data do ano 28, do 1928, do 1926, algo así, non? Pero digo, como denominación de orixe moderna, con unos estatutos fortes, con variedades que poden utilizarse para confeccionar un viño e outras que só poden ir nunha porcentaxe con un control diso, temos que esperar xa anos 90, anos 90. Anos 90 aparecen, bueno, a finais dos 70 aparece a denominación de orixe Valdeorras,
A de Rías Baixas non me lembro agora de cando é. Pero acho, a de Rías Baixas debe ser dos 80 como denominación de orixe. E a última que é a de Monterrey e Ribeira Sacra, creo que Ribeira Sacra debe ser de 94, 95. No? Do 78, é do 78. Bueno, sí, dicía dos 80, dos 78. Sí. Unha pregunta. Sí. Con a investigación aí das raíces da Ribeira Sacra, Valdeorras e Monterrey, é que teñen, o sea, teñen máis que investigar que Rivadavia e Rivadavia Rías Baixas. Éramos un grupo de investigación donde a mí me tocou investigar esas zonas. Outros colegas investigaron as outras denominacións. Sí, sí, éramos unha equipa de investigación porque de 12 persoas que 4 éramos antropólogos. Porque por tanto, Monterrey e Ribeira Sacra teñen o mismo vinho. Como teñen o mismo vinho? Non teñen o mismo vencido, non é vencido. Vamos a ver, nos en todo Galicia temos unha vencía plantada por todo o territorio. Temos vencías, os máis coñecidos son os de Valdeorras e Ribeira Sacra. Pero hoxendía están facendo vencías espectaculares no Ribeiro, en Monterrey, e incluso están plantando vencía en Rías Baixas. E a calidad da terra... Claro, aí pues aí o bo que temos, eu creo que a diversidade que temos neste pequeno recuncho atlántico, que é tan pequeno, pero é tan diverso a nivel climático, non? Que dá, primeiro, para que podamos facer viño aquí coa cantidad de agua que cae, que ten que haber microclimas. Por tanto, temos microclimas nas cinco denominacións de orixe. Temos terras totalmente diferentes. Nada ten que ver cos bancais da Ribeira Sacra co Val de Monterrey. Nada que ver. En cambio, a uva mencía dás igual. Que sucede? Que, lóxicamente, o terreo dalle unhas características á uva. E ti estás tomando un viño mencía de Monterrey, un viño mencía da Ribeira Sacra, e nada teñen que ver un co outro. É mellor o de Monterrey, non? Ui, eu eso de mellor non digo nada. Eu non digo case mellores nin peores. Non, porque o outro día vi son distintos. Vi unha reportaxe que dicía que o viño blanco de Monterrey que era mellor que o tinto. O tinto que non era tan bon. En cambio, o primeiro viño galego deste ano, o primeiro viño de ano, de viño xoven, galego foi gañado por unha adega de Monterrey, a adega Ladairo, a primeira. Sí, pero... Que creo. Sí. Eu digo, a Monterrey ten outras características que non teñen outras... Eu creo que todas teñen valor no seu conxunto, porque cada denominación de orixe ou cada territorio aporta unhas cousas que outras non teñen, non? Por exemplo, a Ribeira Sacra que aporta? Aporta unha acidez pero non sei o grado xusto que outras denominacións no orixen non teñen. Por exemplo, os viños de Monterrey son os viños moito máis secos e teñen que axudarse de outras uvas para que poidan ter un mínimo de acidez. Claro, non queremos ningún viño moi ácido e tampouco carente de acidez ninguna. Pero Monterrey ten unha característica que ten unha uva que chama Arauxa que foi recuperada. E Arauxa é un clon do Tempranillo. E o Tempranillo é a gran uva recoñecida na Rioxa, en a lo que se chama Ribera de Duero. Sí. Bueno, na Ribera de Duero chama de tinta fina, creo que non lembro agora. E Arauxa é un clon. Por lo tanto, na miña opinión, pero non son experto de como facer o viño, eu, do que me foron transmitindo, na miña opinión, a mistura entre mencía, ou que mencía, e Arauxa, dalle outras cualidades ao viño. Esas cualidades son a uva vencía, unha uva riquísima, porque é moi afroitada, riquísima. Espectacular no olfato, ademais, máis que no paladar, no olfato. Pero non ten corpo, o que nos chamábamos tradicionalmente a parte de corpo, o que os expertos chaman estrutura. Pero bueno, aquí no interior máis sempre se chamou o corpo do viño, non? Pois é unha uva arauxa que lle aporta moito corpo a mencía. Por lo tanto, estánse facendo probas, bueno, xa hai viños no mercado que mesturan arauxa e mencía, que na miña opinión están boísimos. Pero están tan bos, na miña opinión, como os que mesturan garnacha e mencía en Valdeorras. Porque en Valdeorras non teñen arauxa, pero teñen garnacha. A garnacha por si sola non é unha uva moi boa. Pero mesturada coa mencía non é tanto porcento normal, creo que falando 20%, dalle ao viño un corpo que sendo mencía só non ten.
Pasa que isto, claro, isto eu creo que xa é máis cousa de etnólogos que de antropólogos. A uva godella non sabe do barco, non? Como? A uva godella non sabe do barco, o sea, quero dicir que ese viño fai ese explosivo. O godello? O godello fai no, explosivo. O godello fai, en Galicia godello temos en no, Valdeorras, Ribeira Sacra, Monterrey, e temos algún pouco godello en Ribeiro, pero que se utiliza para mesturar. En Ribeiro están facendo agora mesturas moi boas que están levando, ademais, están tendo bastante éxito entre godello, albariño e... Non se trouxe unha cabeza, cal é a uva por excelencia do Ribeiro? Non, non, que lácteos. Vamos a ver, a uva máis coñecida do Ribeiro, a máis afamada, que é tan afroitada, que dá o sabor a...